Moi bons días, que tal, como andamos? Bueno, primeiro que vos quero agradecer a vosa presenza, que sei que a xenda hoxe anda así algo apertada. Para min tamén é un gusto volvervos a ver aquí despois de 7 días de descanso, no que tratei de cargar pilas e ver con máis enerxías para informarvos o que facemos na rolda de prensa sempre todos os venres que é a disposición de recursos a provincia. E esta semana mobilizamos ni máis ni menos que 6,5 millóns de euros para mobilidade internacional, turismo, igualdade de xénero, deporte, investimentos en concellos e infraestructuras viarias. En concreto, 45.000 euros para facilitar a mobilidade internacional dos nosos estudantes da FP, 80.000 para impulsar actividades de carácter turístico, 140.000 para patrocinar o paso da Volta Ciclista a España 2024 pola nosa provincia, 200.000 para seguir fomentando a igualdade, 900.000 euros para clubes deportivos da provincia, preto de 1 millón de euros para as obras de mellora da estrada provincial Baión-András no concello de Vilanova de Arousa, 1,1 millón de euros de investimentos en concellos ao abeiro do programa Plan máis Provincia e 3,1 millóns de euros para a conservación de firmes nas estradas provincias. E isto, pois a verdade é que comenzamos con forza, porque estes 6,5 millóns lles hai que sumar o correspondente ao Cinefraga que asinamos ora ás 10 en Vigo o acordo de compra. Imos ao detalle, imos a empezar falando por mobilidade internacional de alumnos de FP da provincia, concretamente do proxecto Erasmus+, porque hoxe aprobamos destinar 45.000 euros para ampliar as bolsas de mobilidade de alumnos que se atopan neste momento facendo as súas prácticas en países europeos. En concreto, trátanse de 13 alumnos de FP, de centros educativos de Gondomar, Lalín, Pontevedra, Redondela e Vigo, que están a completar a súa formación na República Checa, Irlanda, Malta, Italia, Francia e Croacia e que con estes 45.000 euros que acabamos de aprobar podrán ampliar o período de prácticas no estranxeiro entre 1 e 3 meses. Queremos, como xa vos dixen, como xa vos dixen en algunha ocasión, estamos ante a mocidade mellor preparada da provincia, o futuro de Pontevedra está nas súas mans e nós non vamos a dubidar nin un só intre en destinar recursos para completar a súa formación. E de mobilidade internacional pasamos a turismo, un dos sectores económicos máis importantes da provincia de Pontevedra. Deste xeito, hoxe aprobamos as bases de axudas para realizar actividades de carácter turístico no ano 2024 cun orzamento de 80.000 euros. As axudas irán destinadas a entidades en ánimo de lucro que impulsan actividades turísticas durante o ano 2024 centradas na promoción do sector turístico, a súa calidade, accesibilidade e sustentabilidade, ou na divulgación dos recursos turísticos da provincia, como poden ser a natureza, a paisaxe, as festas e tradicións populares, o patrimonio cultural e lingüístico, a parte gastronómica no turismo, a saúde, o benestar ou termalismo. As axudas vanse outorgar por concorrencia competitiva, serán dun máximo de 5.500 euros por proxecto e non poderán exceder do 70% do seu orzamento. E, como dicía, somos moi conscientes da importancia do sector turístico para esta provincia de todo o que é relacionado con el, por iso que non imos escatimar recursos para que Pontevedra siga sendo sinónimo de excelencia en canto a calidade, accesibilidade e sustentabilidade. E continuamos cun tema moi relacionado co turismo, porque, sin ninguna dúbida, a Volta Ciclista a España, que regresa a Pontevedra neste 2024, será un gran escaparate do noso destino. E neste eido, hoxe aprobamos o patrocinio publicitario desta proba a que destinamos 140.000 euros. Como sabedes, xa vos falei nalgúna outra ocasión desta proba, a provincia, Pontevedra, acollerá a 10ª etapa da Volta Ciclista a España, o 27 de agosto, cun percorrido de 160 kilómetros de montaña entre Pontareas e Baiona. Esta famosa paisaxe de interior e de costa que poderase ver a través das numerosas canles de televisión chegando a todo o mundo. Por iso que eu
quero resaltar que a Volta Ciclista a España nos vai a permitir chegar a moitos países, porque é un evento deportivo que goza dunhos importantes niveis de audiencia, ten un alcance internacional moi importante. Ademais, tamén sabedes que un dos nosos grandes obxectivos deste mandato é captar, impulsar e colaborar coa celebración e organización de grandes eventos deportivos no noso territorio. Creemos que son unha panca fundamental para a proxección do noso turismo e da nosa marca como provincia, así como tamén a dinamización económica de toda a nosa contorna. Así que, sin dúbida de ningún tipo, esta etapa de la Vuelta Ciclista a España será un auténtico espectáculo que nos vai a permitir espallar por todo o mundo as experiencias 100% Rías Baixas. E cambiamos de tercio, porque agora pasamos á igualdade, donde aprobamos na Xunta de Goberno o reparto das axudas por un total de 200.000 euros, 50.000 euros máis que o ano pasado, para que as entidades de iniciativa social sen fins de lucro avancen no fomento da igualdade e na loita contra a violencia de xénero. En total, rexistráronse 49 solicitudes, 16 máis que no ano 2023, e das cales 37 foron aprobadas, as outras 12 descartadas por incumplir algún dos requisitos das bases. E por facer un resume, beneficianse destas axudas entidades que están localizadas en 11 concellos da provincia, van a recibir achegas que oscilan entre os 3.500 e preto de 7.000 euros, e van poder realizar proxectos e actividades de sensibilización e prevención de violencia de xénero, da atención integral ás vítimas de violencia de xénero, programas para mulleres en situación de especial vulnerabilidade, proxectos para favorecer e fomentar a igualdade ou para crear redes e servizos de apoio, iniciativas para mellorar a formación e inserción laboral das mulleres ou campañas de difusión e sensibilización. Así que aquí estamos, amosando que este é un goberno comprometido coa igualdade, tanto que este ano incrementamos, por falar só nesta liña, 50.000 euros con respecto ao ano pasado, co fin de avanzar na igualdade e na loita contra esta lacra que é a violencia de xénero. E continuamos, falando tamén de achegas, ainda que neste caso para o deporte. E neste ámbito, hoxe, aprobamos as bases das axudas para clubes deportivos que participan en competicións oficiais de ámbito estatal por valor de 900.000 euros, 50.000 euros máis que o ano 2023. O importe máximo da subvención para cada clube dependerá da modalidade deportiva ou competición oficial na que participen, pero, en liña xeral, as axudas irán desde os 5.000 ata os 35.000 euros, segundo as características da competición. Non poderán superar o 40% do orzamento. Entre os gastos subvencionables atópanse os gastos federativos, de competicións e adestramentos, os de persoal, os de material deportivo e sanitario. En resumo, que seguimos demostrando que somos un goberno de feitos, que somos un goberno comprometido, que apostamos fortemente polo deporte, e aquí está a prova, con 900.000 euros, 50.000 euros máis que o ano pasado para apoiar a clubes e federacións de todas as disciplinas e modalidades deportivas. E avanzamos. De deporte pasamos a infraestructuras viarias, porque nesta Xunta de Goberno aprobamos un novo convenio de colaboración, neste caso, co Concello de Vilanova de Arousa. Trátase dunha demanda histórica da vila, esa desexada mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 9701 Baión-András, na que se investirá preto d'1 millón de euros. E deste orzamento, a Deputación financia o 80%, é dicir, preto de 800.000 euros, e o Concello de Vilanova de Arousa o 20% restante, algo así como 200.000 euros, ademais tamén de poñer o diñeiro necesario para as expropiacións, que se estima que será de 20.000 euros. En liñas xerais, vais a actuar nun tramo de 560 metros no inicio da estrada, ao longo do cal se contempla a creación dunha senda peonil de formigón colorado pola marxe esquerda dos primeiros 500 metros, a disposición dunha zona de convivencia entre peóns e vehículos nos últimos 60 metros, a instalación dunha canle
prefabricada de formigón para recoller a choiva nos días de moitas e intensas choivas, e traballos de renovación de aglomerado e realización dunha correcta sinalización horizontal e vertical, entre outras actuacións. E trátase, como vos decía, unha actuación moi demandada pola veciñanza e que acabamos a poñer fin aos problemas de seguridade viaria que había nesta estrada. Unha estrada que foi daquelas que no ano 2015 foron completamente bloqueadas cando xa estaban adxudicadas e demais. Por tanto, xa digo, neste sentido, tamén no que se refire ao Concello de Vilanova, esta mesma semana, a deputada de Infraestructuras Isabel Couselo tuvo un encontro cos representantes municipais, co alcalde, para continuar avanzando nos seguintes treitos desta estrada provincial András Baión. E como todos os venres, pois falamos de recursos ao beiro do Plan máis provincia. Hoxe son 1,5 millóns de euros para 5 concellos ao beiro da liña 1 de investimentos, en concreto para a Illa de Arousa, Caldas de Reis, Tomiño, Tui e Valga. Aquí vanse realizar actuacións tanto en saneamento como mobilidade peonil, instalacións de muros de contención ou adquisición de terreos. Eu, por destacar unha actuación pois no Concello de Tomiño, con un importe de 460.000 euros, cos que se executará unha nova rede de saneamento en Carregal. E seguimos, polo tanto, tendendo pontes cos concellos, dos 48,2 millóns que está dotado o Plan máis provincia, xa aprobamos 40,7 millóns de euros. E remato xa cos asuntos da Xunta de Goberno Local. Fago falando de estradas provinciais, porque hoxe aprobamos 3,1 millóns de euros para traballos de conservación de firmes da nosa rede viaria contemplados no acordo marco. En concreto, con estes recursos actuaremos en 50 estradas de 30 concellos, actuando en algo máis de 290 kilómetros dos máis de 1.600 que contempla que ten a rede viaria provincial. E que imos facer? Pois vamos, por unha banda, en algunhas estradas, proceder ao fresado do aglomerado para despois repor a capa de rodadura. Noutros imos executar unha capa de microaglomerado en frío. En todas as actuacións nas que sexa necesario, imos a proceder á reposición da señalización horizontal. En definitiva, que seguimos avanzando, seguimos destinando recursos para manter nun estado moi bo estado todas as infraestructuras para garantir a seguridade dos nosos veciños e mellorar a calidade da súa vida. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña ben a trasladarvos e quedo á espera de preguntas que me queirades formular. Olla, si dá gusto. Moi bons días a todos. A ver se chegades